así a segunda. A segunda é igual, pero vas a jugar a terceira.
o que lle deixaron, pero ao mesmo tempo elas crearon cousas, e esas cousas que foron creadas deixaronlle tamén ás generacións que había de ver despois. E no tempo e no espacio nos encontramos nós. Entonces nós, con orgullo e con agradecimentos antepasados, queremos ao mesmo tempo que lle rendimos o homenaxe de esa cultura que eles nos deixaron, tamén nós queremos facer algo da nosa parte. Estamos creando cousas, estamos facendo cousas propias, nosas e da nosa generación. Entre esas persoas que coordinan está o coro parroquial. Eu descoitei, con motivo das circunstancias da vida, que componentes do coro souberon efectivamente ir deixando por razóns personales, por razóns da vida. Pero aproveito para dicirles aos que están que non son poucos, eses son poucos parecen moitos. E parecen moitos porque efectivamente se sinte esa responsabilidade e se sinte esas ganas de que o que temos non se perda, todo o contrario, o que temos queremos potenciar. En eses momentos baixos de vida necesitamos facer esforzos. Pois ben, se é necesario, fagamos esforzos todos, pero que non se perda ese orgullo de ter, orgullo santo, por suposto, de ter con nós tamén uns animadores que animan a nosa cultura, como son as persoas da nosa parroquia que se dedican a conservar a cultura da música, a cultura popular. E esa cultura popular está impregnada tamén do feito religioso. En ese feito religioso tamén están esas persoas animadoras que fan que os nosos cultos sean os cultos dignos, que sean os cultos propios da nosa comunidade. Por iso eu non podo dicir máis que felicidade, enhoraboa a todas esas persoas que estades por aí facendo que isto siga adiante e creando novas cousas, porque tamén iso é un deber que temos todos nós, porque ao fin e ao cabo temos uns conhecimentos, temos unhas cualidades, e eses conhecimentos, esas cualidades son precisamente para facer vida, para facer cultura, para facer que a nosa parroquia estea no lugar que merece. Como creentes na nosa cultura, vos honramos a esa santa simpática, a Santa Lucía. Os creentes e os devotos dela vos se veñen a agradecer, posto que de ben nacidos e ser agradecidos, veñen a agradecer esas gracias que eles saben, que elas